Yo no me muevo. Vegano. Ben, boas noites, benvidos e benvidas a esta sesión de pleno extraordinario e urxente convocado no día de onte. Para este goberno é imprescindible para o funcionamento do Concello e dar resposta a todas as necesidades que presenta o noso Concello a diario, contar con a designación da concelleira, neste caso concelleira de Servicios Municipais, para xestionar todas as tarefas que deben coordinarse coas distintas brigadas, e tamén é imprescindible contar con unha persoa de confianza, unha persona persoal eventual que atenda aos veciños e veciñas e que conte con toda a confianza por parte de cada un dos membros do goberno e poña todo o traballo a disposición da veciñanza. Por lo tanto, non podemos esperar máis e trouxemos este asunto de urxencia ao día de hoxe. Vamos a votar en primeiro lugar a urxencia de sesión para empezar a debatir os distintos puntos no día. ¿Sí? Buenas noches. Nosotros lo que queríamos es que nos aclararan por qué desde el jueves que hemos celebrado un pleno ordinario la urgencia de 3 días de algo tan trascendental y sobre todo hacerlo cuando no están presentes hoy los miembros de la corporación que deberían estar. Entonces lo que queremos es que antes de votar la urgencia o no, que nos aclaren por qué la urgencia, por qué nos incluyeron estos dos puntos de la urgencia en el pleno ordinario hace 3 días. A urxencia que va sendo urxente desde o primeiro momento, é a cuarta vez que o vamos a traer e se anunciamos que íbamos a seguir traendo hasta conseguir a súa aprobación. A ausencia dos concellos e concellos, pois é a súa responsabilidade, presentáronse unha candidatura fai
uns meses e que non estén aquí hoxe, pois é a súa responsabilidade, igual que foi a nosa levar unha persona que era traballador do Concello e non podía exercer de concelleiro, asumímola, tivemos que aceptar o ditame do pleno, pois non sobra tamén o pleno terá que aceptar o ditame das persoas que estamos aquí hoxe, que é a corporación vixente nestes momentos. Por lo tanto, vamos a votar a ausencia da sesión. Votos a favor? Votos en contra? Apróbase a ausencia da sesión. Pasamos ao segundo punto do día. Perdón, nosotros queríamos pedir que se retire tanto el punto número 2 como el número 3 por la ausencia de dos concejales de la corporación, porque entendemos que es una falta de respeto a sus votantes, sobre todo. Creo que esto no es la urgencia que ustedes dicen. Si fuera tan urgente, podría haber traído el pleno pasado jueves, y entendemos que, aunque es legal, no es ético ni sobre todo falta al respeto a los votantes que han elegido dos miembros de la corporación que por circunstancias administrativas no pueden estar presentes. Por ello pedimos que tanto el punto número 2 como el 3 se retiren del pleno, y en caso de que no se retiren, que será lo más probable, nos ausentaremos de él porque no queremos participar de la utilización de las instituciones municipales para los intereses partidistas de los dos gobiernos, de los dos grupos políticos que conforman el equipo de gobierno. Ben, en primeiro lugar, non somos intereses partidistas, como acabo de explicar, son os intereses da ciudadanía. Por suposto, non vamos a retirar os asuntos do día porque éramos perfectamente coñecedores e coñecedoras da ausencia destes concelleiros e concelleiras, pero convocamos o pleno urgentemente, e se non conseguimos aprobarnos aquí, volveríamos a traer máis veces, porque así nos comprometimos, porque é unha necesidade imperiosa deste Concello contar con estas dúas persoas, como contan casi, diría, a totalidade dos concellos de Galicia e do tamaño do noso, a totalidade. E seguramente, na maior parte dos casos, máis dedicacións exclusivas e incluso máis persoal eventual nos concellos que son en poboación superior. Por lo tanto, si queren retirarse adiante, pero vamos a empezar a... Mantese a sesión, somos 6 concelleiros e concelleiros, o quórum suficiente son 5 persoas, por lo tanto, con os 6 concelleiros e concelleiras presentes temos maioría suficiente e non vamos a proceder ao debate, creo que xa está suficientemente explicado. Vamos a votar a primeira das propostas. Votos a favor da proposta de alcaldía, designación de dedicacións, réxime económico das asistencias e indemnizacións e asignacións aos grupos políticos, porque decir que aquí se inclúe tamén as indemnizacións por asistencias a pleno que estaban tamén pendentes a aprobar. Bueno, explicamos brevemente. A proposta consiste que titular da Concellería de Servizos Sociais, Servizos Municipais de Benestar Animal contará unha retribución anual de 32.000 euros para exercer en réxime de dedicación exclusiva para traballar para este Concello pois durante todo o tempo que marca ali nun horario de traballo de xornada laboral que seguramente será moi sobrepasado a diario. A continuación se inclúe tamén un terceiro punto, establecer cos efectos a favor dos membros da corporación a réxime de indemnización seguinte: por asistencias a sesións do pleno, 140 euros por sesión; por asistencias á Xunta de Goberno Local con periodicidade semanal, 70 euros por sesión; por asistencia ás comisións informativas, 90 euros por sesión. A maiores se aproban 800 euros como cantidade fixa anual para o traballo de cada un dos grupos da corporación, presentes na corporación, máis 250 euros por cada un dos concelleiros tamén que se percibirán anualmente por este mesmo motivo. Pasamos entonces a votar a proposta. Votos a favor. Apróbase con 6 votos a favor. Non hai máis. E pasamos a terceira, que é a proposta da alcaldía para a determinación do número de réxime de persoal eventual. Este acordo establece como cargo que se exercerá por persoal eventual o de secretario e secretaria da alcaldía, con todas as funcións adscritas á alcaldía en réxime de dedicación completa e con retribucións brutas anuais de 28.000 euros. Isto de funcións adscritas á alcaldía, que decir que depende directamente do organigrama do traballo municipal da alcaldía, pero as súas funcións, como ben saben as concelleiras que repiten mandato, está tamén moi a disposición deses concelleiros e concelleiras, que neste caso pois son 4 persoas que non van a contar con dedicación exclusiva dentro do goberno e que necesitarán pois o apoio desa persoa para a xestión das súas áreas. Por lo tanto, procedemos a votación. Votos a favor. Apróbase tamén por unanimidade e levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.